Presentación ante os medios do proxecto final da estación intermodal en Pontevedra, unha infraestrutura que unirá a estación de ferrocarril e de autobús e que, segundo informaron nesta xornada, o proxecto definitivo atende ás demandas do goberno local. No sentido de que por parte da Consellería se atenderon as nosas peticións dunha forma, mayoritaria, e que hai unha parte que además nos gusta especialmente, que é o tema de levantar o río do Gafos nesa zona e sacar de diante da estación de autobuses todos os autobuses que entran e salen, de maneira que agora van salir e entrar por Josefina Arruti, co cual incorporamos todo ese frente da estación de autobuses con un proxecto de máis alta calidad urbana e con unha preferencia mayoritariamente peonil. Dende a Xunta teñen como fin proxectar os dous proxectos a vez, por unha banda a estación de autobuses e pola outra a zona que rodea esta infraestructura. Rehabilitación da estación de autobuses, outro proxecto é pois o resto do ámbito do todo o resto do contorno, polo tanto eu creo que é unha oportunidade pois para converter toda esta zona nun conxunto ambicioso e sobre todo a posta en valor non medioambiental, unha remodelación completa da estación, tanto do punto de vista funcional como tamén estético. Estamos a falar dunha nova estación que se rehabilitará para que sexa unha estación máis sostible, máis eficiente dentro do punto de vista de eficiencia enerxética, pero uns traballos que se licitarán a finais deste ano co fin e obxectivo de comezar as obras a inicios do 2019. Agora o que toca é asinar un novo convenio e, polo tanto, traballaremos simultaneamente no remate dos proxectos construtivos de 5,2 millóns de euros para desenvolver esta actuación e, paralelamente, pois, un novo convenio a asinar que nos permita pois, licitar as obras este mesmo ano e, polo tanto, que a principios, nos primeiros meses do ano 2019, se podan pois iniciar estas obras que agardamos, como decía, ter os proxectos en suyo e, polo tanto, licitar a finais deste ano. Uns traballos que contarán cun investimento de 5,4 millóns de euros, dos cales o 25% sairán das arcas municipais de Pontevedra e o restante, o 75%, da Xunta de Galicia.